A troposfera é a capa inferior da atmosfera. Contacta coa superficie da Terra, aquí o podes ver, que é onde nos vivimos, e nela acontecen os movimentos verticais das capas de aire, de acordo, e que ocasionan os fenómenos meteorolóxicos como nubes, choiva, saraiva, lóstregos, furacáns, tornados, etc. Ten un espesor medio de 12 km e só alberga vida e nos quilómetros máis inferiores debido ás condicións de temperatura e a cantidade de oxíxeno no aire, xa que este o oxíxeno diminúe ao ascender a altura. A medida que se ascende, diminúe a temperatura a razón de 6,5 grados centígrados menos cada 1000 metros, ata chegar a un mínimo de menos 70 grados centígrados nun lugar coñecido como a tropopausa, onde se separa a troposfera da atmosfera.